primeiro vou facer unha pequena introdução ao que são os estudos do mundo da arqueologia altomedieval, com uma aplicação, sobretudo, para o que é a arqueologia rural altomedieval. E depois falarei nos temas 2 e 3 do que foi Augusta Emérita, outra linha, que é a evolução da Augusta Emérita e do território da Augusta Emérita, o mesmo para Arquivitas e Gaditanorum, depois de Gitania. E, por último, uma pequena reflexão final sobre estas duas fases da mesma moeda, que é a Lusitânia altomedieval. Quando falo de uma jovem tradição, de uns pequenos fragmentos de uma jovem tradição, eu gostaria só de aclarar isto um bocadinho. Falo de uma jovem tradição, os estudos altomedievais são antigos, tem uma tradição longa, mas é verdade que a arqueologia altomedieval, dentro dos estudos medievais, ainda tem uma tradição jovem, não é uma questão quase mais dos últimos 40 anos. Por quê? Porque estou a dizer isto? Estou a dizer que dentro do período altomedieval a visão historiográfica tradicional tinha as fontes escritas como principal campo de recurso para o estudo de temas como são as últimas centúrias do Império Romano, as invasões germânicas do 406. Estou a falar da Península Ibérica, não quero falar do marco geral da Europa, só vou focar a minha atenção dentro do que é a Península Ibérica. Também falamos, através desta visão historiográfica tradicional, tinha atenção por o estudo do Reino Suevo, por o estudo do Reino Visigodo de Tolosa e depois pelo estudo do Reino Visigodo de Toledo, e também outro tema, sobretudo um dos grandes temas deste período de estudo, que foi a cristianização e a história da Igreja na Península Ibérica durante os séculos IV e os séculos VIII. Isso foi complementado a través do registro material, pero um registro material também que tinha uma visão étnica, sobretudo na parte espanhola, como foi o estudo das necrópolis visigóticas, especialmente nos anos 40 e 50 do século passado, uma visão cristã muito focada no estudo das igrejas deste período, e também uma visão artística que centrava a sua atenção com força dentro do que poderíamos chamar aquela singularidade sueva e visigótica. Esta visão historiográfica tradicional que podemos ver e perceber claramente dentro dos estudos dos anos, durante a maior parte do século XX, mas é verdade que a partir dos anos 70 do século XX até hoje, temos uma renovação tanto do estudo das fontes escritas como do registro material. No caso do registro material, temos que dizer também que as novas construções que temos no mundo hispánico a partir dos anos 70, com, sobretudo, autoestradas, caminhos de ferro, aeroportos, barragens, junto a que foi a renovação urbanística dos antigos núcleos urbanos, todas aquelas grandes renovações urbanísticas que conhecemos todos muito bem, generou um boom de dados que, ao mesmo tempo que tínhamos também uma renovação super importante das análises das fontes escritas. Portanto, são elementos que estão a coincidir no tempo. Okay? Também outro elemento foi uma maior participação e também uma maior integração da comunidade científica ibérica com o resto da comunidade europeia. Não podemos negar tampouco que, sobretudo a partir dos anos 70, a apertura para a democracia, tanto de Portugal como de Espanha, permitiu também uma maior liberdade e uma maior viagem das ideias. A tudo isto também temos que sumar uma melhora da investigação arqueológica, especialmente o que foi a introdução e a expansão do sistema estratigráfico dentro dos estudos arqueológicos. Esta suma, especialmente, e estou a chamar a atenção desde uma visão mais arqueológica, mais material, esta suma deste boom de dados e a expansão do sistema estratigráfico levou também, às palavras de Andrea Jardina, a uma autêntica explosão vital do antigo. Quando começa o século XXI, temos um novo paradigma histórico onde a ideia e o termo decadência começa a ser substituído definitivamente por uma historiografia e por um paradigma histórico que fala de dois conceitos totalmente inovadores como são transformação e mudança para o que é o mundo altomedieval.
Além disso, se estamos a olhar para a singularidade ibérica, temos também temas propios dentro desta linha de transformação e mudança, como são o Reino Suevo, o Reino Visigodo de Toledo e, sobretudo, na historiografía española, lo que foi a conquista musulmana dos anos 711. A todo isto podemos definir dentro actualmente diferentes campos, cuatro grandes campos de estudio e diferentes líneas de investigación. Dentro de la arqueología urbana, que es siempre la más importante, no quiero decir que a arqueologia urbana seja a máis importante, sino o que quero decir é que é a que normalmente ten unha tradición moito máis forte e ten máis estudos, podemos analizar iso porcentualmente e tamén ao nivel cuantitativo. As liñas de investigación son definidas por temas como a transformación das antigas cidades romanas, como o proceso de cristianización destas cidades, a creación da cidade cristá, a análise das cidades como núcleos de poder e tamén, sobre todo, o que son os estudos cerámicos. Isto, cando estamos a levar cando estamos a entrar dentro do campo de estudo da arqueologia rural, o que temos son o mundo das vilas romanas, tamén o estudo da transformación da paisaxe e tamén a súa cristianización, como funcionou, como foi gerido a paisaxe cristá, no momento que podemos falar de unha cristianización total do mundo rural, tamén como foi gerido e como desenvolviouse tudo que son os novos modelos económicos e de asentamento que podemos comenzar a perceber a partir do século IV e século V e a súa evolución, as comunidades camponesas, as aldeas, que é unha liña de investigación relativamente recente. Além disso, tamén a introdução dos estudos cerámicos dentro desta arqueologia rural. Outro campo de estudo que levou moito a atención e que tamén ten moitos estudos é o estudo das igrexas altomedievais, posiblemente un con máis tradición dentro da historiografía hispana. Por unha parte, podemos falar de unha liña de investigación que está a focar a súa atención dentro das primeiras comunidades cristás, das primeiras igrexas na península, con unha diferenciación entre o que son as cidades e o campo. E, por último, outra grande liña é ese combate quase eterno, ou pelo menos nos últimos 40 anos, que é o combate entre este Tatum contra Simpson, e acá todo o mundo pode escoller se ser Tatum ou escoller a Simpson, sobre o que é o arte e a arquitectura visigótica contra o arte e a arquitectura mozárabe. É verdade que parece que nos últimos 5 ou 6 anos parece que é un debate que ficou máis frío, non por iso deixa de ser menos interesante, mas tamén está introducindo unha serie de ferramentas, como pode ser a arqueologia de arquitectura, que é a arqueologia dos procesos de construção, etcétera, que está como unhas posições onde ainda, na miña opinión, é preciso ter un maior consenso. Todo isto nos leva ao último campo, e isto é un esquema, de campo de arqueologia islámica, especialmente da arqueologia islámica que ten interese pelos primeiros séculos da presenza islámica na Península Ibérica, onde especialmente podemos desenvolver o estudo das primeiras probas da conquista, un campo de estudo moito recente, a transformación das cidades e do mundo rural, cuáles son as transformações, cuáles son as mudanzas que podemos perceber e podemos documentar materialmente dentro do mundo urbano e rural tras a conquista de 711, cuál é a implantación, como foi a implantación de asentamentos dos conquistadores, por exemplo, dos Jun sirios a partir da segunda metade do século VIII, das comunidades bereberes no occidente peninsular, pouco depois da conquista, e tamén o estudo cerámico junto a continuación tamén para a arqueologia islámica, que no caso desta tamén aparece inserida dentro deste combate sempre entre aspas, por supuesto, unha metáfora entre a que é arte e arquitectura visigótica e arte e arquitectura mozárabe. Con todo isto, podemos definir, e agora neste mapa o que estamos a ver é os principais centros arqueológicos ou os principais centros de arqueologia para o estudo do coñecemento da Alta Idade Media, tanto a nivel urbano como a un nivel rural, porque non estou a falar de cidades, estou a falar de núcleos de coñecemento arqueológico. Acho que neste mapa podemos ter todos. O certo é que temos diferentes imagens, diferentes fotos que permiten
constituir o reconstruir una imagen de cómo fue el periodo alto medieval a través de la arqueología, un periodo donde tenemos por ejemplo, o batisterio y aula episcopal de Barcelona, que permiten aprofundar no conocimiento de las ciudades, la Barquino cristal, la Barquino visigótica, que fue un centro de comercio político de primer orden en este momento. Podemos hablar también de Recópolis, las diferentes investigaciones que llevó a la Universidad de Alcalá de Henares, el Lauro Olmo en Recópolis en los últimos años, permitió avanzar muchísimo no conocimiento de la ciudad, de su configuración, a su evolución histórica, conocimiento que era muy pequeño antes del inicio de esos trabajos. Tenemos también los trabajos que ligados ao que foi o grupo episcopal de Valencia durante entre os séculos 6 e 7, que permitiu tamén conocer muito bem a evolución de antiga cidade romana até a cidade visigótica, da transformación do Fórum, a criação de este grupo episcopal con la dedicación a San Vicente, etcétera, etcétera, en todos lados conocidos. También otro ejemplo muy interesante fue o caso del sitio del Tomo Minaterra, que podemos donde podemos identificar a ciudades de ellos con su grupo episcopal, realmente impresionante, con un mapu pasado durante el periodo visigótico y también durante o periodo islámico, súper interesante, porque podemos ter, en este sitio tenemos una de las chaves materiales que permiten conocer muy bien cómo fue aquel proceso durante el século VIII. Estas ciudades, o también ciudades como pueden ser os dados que para conocimiento de la ciudad y de evolución, como fue los dados que están a ser fornecidos por el estudio de Mértola o por los complejos religiosos de Mértola entre los séculos VI y el século VII, o ejemplo de Conímbriga, que eu acho que é posiblemente o mellor exemplo para comprender como foi a dialéctica establecida entre os conquistadores e as comunidades hispano-romanas en un primeiro momento. No caso de Conímbriga podríamos falar tamén dunha dialéctica quase de violencia, unha dialéctica de violencia que levou a ruína da cidade e a emigración da poboación a Coimbra actualmente, ou, por exemplo, dentro do que é aquele mundo urbano, lo que ha revolucionado que son los estudios feitos y la investigación feita na Vega Baja de Toledo, que permitió tener una percepción absolutamente diferente de lo que fue a paisaje de la capital del reino visigótico, del reino visigodo de Toledo, entre los séculos 6 y 8. A todo esto podemos sumar dentro de esta tradición de pequeña esta tradición de un mundo urbano, podemos también sumar, que falaba de este campo de estudio das igrexas alto medievais, estou a utilizar o termo alto medieval de forma totalmente consciente, non quero dizer se son visigótica ou mozárabe ou están dentro daquela liña. O importante é que son centro onde tenemos un importante avance de la ciencia arqueológica, donde podemos comenzar a desenvolver a arquitectura, donde podemos también perceber muy bien cómo estas iglesias ocupan los sitios paradigmáticos dentro del paisaje y permiten también funcionar a las comunidades camponesas que tienen que tener algún tipo de ligación con estos edificios, mesmo porque el edificio de San Pedro de la Nave ya no está na súa posición original. Temos que falar de Santa María de Melque, de San Pedro de la Nave, de Veracruz de Marmelar, esto falar de San Juan de Baños, que abrieron este campo de estudo e permitieron tamén o desenvolvimento de tudo que foi a dialéctica sobre as igrexas altomedievais. Mas tamén temos que falar desta arqueoloxía rural, onde podemos vir de sitios tan importantes o con un registro material tan importante como es, por ejemplo, Gualar, donde tenemos una iglesia, tenemos una aldea con una importancia constructiva realmente importante, que permite también perceber mejor cómo fue el desenvolvimiento de estos asentamientos rurales durante el periodo visigótico y cuál fue, en este caso, o fin dramático do Gualar a partir do século VIII. Temos tamén o Pla de Nadal, que moitos investigadores califican de palacio, ou clasifican, interpretan como palacio do visigodo Teodomiro, unha personaxe absolutamente clave dentro, o chave dentro de a conquista islámica de 711. Temos tamén un poboado como el Pelícano, que permite nos perceber moito ben como son o
mundo das sociedades camponesas a partir do século V, e por último tamén temos a historia daquelas comunidades esquecidas en moitas ocasións, que son estas comunidades camponesas que podemos perceber en el Pelícano, que podemos tamén perceber en Tapada das Guaritas, en Castelo de Vido ou en Saint-Bien, temos por exemplo como a foto da necrópolis, que permítenos falar de aquelas persoas que normalmente tanto a historiografía tradicional como a historiografía máis joven esqueceu durante moito tempo, ¿no? Agora podemos tamén establecer novas liñas de evolución e novas liñas de investigación en función a estos dados sobre todo de un grupo de poboación que posiblemente fose el grupo de poboación mayoritario durante este periodo histórico. A todo isto, ya feita esta imagen geral de estos pequeños fragmentos de unha joven historiografía, vou a focar a miña atención dentro do que foi a evolución de Augusta Emérita e Civitas Igaritanorum. Por que vou a comenzar no período romano? É fácil, non podemos perceber como foi a evolución destes dois centros, destes dois territorios no período alto medieval se non estamos primeiro a facer un pequeno voo sobre o que foi o seu pasado romano e, sobre tudo, a configuración do territorio da cidade durante este tempo. Por qué? Porque a configuración e a evolución de as cidades e o seu territorio dentro do período alto medieval está sempre condicionado pelo seu pasado romano. No caso, então, estamos a falar de Augusta Emérita, a gran ciudad, a capital da provincia, unha das cidades máis importantes da España romana, con un nivel de conservación do seu pasado romano importante, que ten pouco que ver con Civitas Igaritanorum, unha cidade dentro daquela vía que unía, que ligaba a Augusta Emérita con Brácara, dúas cidades, unha pequena, onde é difícil sempre perceber o pasado romano, porque foi tudo totalmente reempregado para facer construções máis modernas. Neste caso, por exemplo, temos a Torre dos Templarios, que ten un basamento, que é o basamento do antigo templo do Fórum da cidade, que sempre podemos perceber que, en tanto no pasado romano en Mérida, é evidente, non só no teatro, anfiteatro, etc. O engraçado de todo isto é que temos unha primeira potencia, Augusta, con unha potencia secundaria, Civitas Igaritanorum, ligada directamente a través dunha vía que ten unha das construcións públicas máis importantes do imperio, como é a Ponte de Alcántara, que ten un mau pequeno, que é a Ponte da Segura. E, en verdade, é a historia, o conto de dúas cidades, unha pequena, outra máis grande, que ten, ao longo de súa historia, moitos pontos en común, tanto durante o período romano como durante o período alto medieval. Se vou a comenzar pela Civitas Igaritanorum, só vou a dar unha pequena visão, okay? Temos que dizer que a Civitas Igaritanorum foi fundada sobre este meandro do río Pónsul, okay? Non coñecemos moito ben esta cidade, coñecemos sobre todo os restos epigráficos, temos unha das maiores coleccións epigráficas de Portugal, son máis de 200 epígrafes de época alto imperial que permítenos coñecer de primeira mão a historia das persoas que moraban nesta cidade. Non coñecemos moito ben as casas, mas sí coñecemos moito ben a súa mentalidade a través da epigrafía. É engraçado porque ya en unha data tan temprana como o ano 16 a.C., o primeiro epígrafe que temos en Idaña, e tamén un dos epígrafes máis antigos que temos en Lusitania, está a conmemorar a oferenda dun relógio de sol por parte de Quinto Talio, que é unha emeritense, a cidade de os Igaritani, a persoas que moraban na Civitas Igaritanorum. Ya unha historia, unha relación pequena, pero o primeiro ponto, o de inicio desta relación constante entre estas dúas cidades ao longo do tempo, unha cidade que tamén constituyó un territorio, un área igaretenensis. Na miña opinión, esta é a miña proposta, non está cesada, as liñas son sempre, non son continuas. Na miña opinión, un territorio inmenso, okay? Un territorio inmenso e tamén un territorio moito diferente, onde non podemos pensar que estamos ante unha cidade romana clásica con as súas vilas e o territorio centuriado e tudo
esta imagen que podemos ter da Roma e do mundo romano rural. En verdade, temos vilas, sí, temos vilas moito pequenas, como pode ser a Vila Romana dos Parros, mas tamén temos outro tipo de asentamentos que non coñecemos, moitos deles, por arqueoloxía, mas si coñecemos a través da epigrafía, ¿no? Como pode ser o caso do Vicus Talavara, que temos este escrixao rupestre, que fala dun Vicus ainda non coñecido, ainda non documentado, durante a época imperial. Estes asentamentos entre o século I e o século IV que podemos localizar perto da cidade, isto é, onde está aquí Vitaca, temos unha concentración de asentamentos moito importante ao longo dos ríos auríferos, e tamén na parte perto da chamada comarca da Lomba do Copa. Agora non, esqueci o nome, teño cá na lingua, mas agora non posso dizer. Esta parte norte, ao norte de Idaña, tamén é unha zona agrícola super boa, con moitas posibilidades de explotación agrícola e tamén con moi importante, con que está a responder tamén a unha importante concentración. Tamén quero dizer que este mapa que temos de dispersado de asentamentos ao longo do territorio de Idaña tamén está a responder a unha tradición historiográfica. Há moitos sitios que están cá asinalados que son novos, mas é verdade que temos ainda importantes vacíos que temos que preencher e que temos que desenvolver nos próximos anos. De facto, cando falaba tamén de estos ríos auríferos, como pode ser o Cresa, o Pónsul, o Césare, falamos tamén de Idaña, o que podemos tamén dizer, e estou sempre a sinalar que aquí Mitaxiga de Tanorum posiblemente foi unha cidade de ouro, non porque as rúas son de ouro, sino tamén pola importancia que tiña a explotación aurífera dentro do seu territorio. Acá nesta imagen de Laida podemos ver como na área de Monfortiño temos unha explotación aurífera que abarca unha área perto de 900 hectáreas, máis menos, unha área inmensa de explotación aurífera, onde son mesidos 2,1 millóns de metros cúbicos de terra e onde posiblemente podemos obter unha quantidade perto dos 300 kilos de ouro. De facto, na epigrafía da actividade de Tanorum temos constancia tamén probas desa explotación aurífera. Tudo iso temos áreas do territorio de Idaña onde podemos sempre perceber moito ben as probas e as cicatrices que son das feridas na terra que son deixadas por estas explotacións auríferas. Mas isto, en verdade, está a ocultar os problemas que temos de estudo, como poden ser a escasez de fontes escritas epigráficas, non para as cidades, mas sim para o territorio, a visibilidade limitada do registro arqueológico dentro deste territorio tan inmenso, os problemas de identificación de asentamento e tamén a escasez da investigación dirigida a sitios específicos con unha base sistemática e continua. Non quero decir que non há estudo, e moito bons algúns deles, mas é verdade que son poucos en comparación con outros sitios. Estos problemas de estudo son problemas de estudo que vamos a poder extrapolar tamén ao territorio de Mérida, mesmo que pareza unha coisa totalmente diferente se estamos a olhar para estas imagens, ¿no? O desenvolvemento urbano da Mérida romana é unha coisa, acho que é moito ben conhecida, unha cidade de espectáculos, unha cidade con unha arquitectura pública super importante, con templos, foros, centros de culto imperial, 3, 4 acueductos, un circo, con un territorio con prefecturas, un territorio que foi colonizado por os colonos da Leio V, a Leio X, depois, ao inicios, a finais do século I a.C. e inicios do século I depois de Cristo, en función a fontes, sobre todo na primeira metade do século I, un territorio con prefecturas, un territorio perfectamente centuriado. Temos a centuria de Mérida que conseguimos identificar a través da análisis Laida e tamén conseguimos ligar con o asentamento coñecido. É un territorio onde podemos encontrar quero decir a palabra monumentalización, entre aspas, unha monumentalización, unha maior riqueza tamén entre aspas do territorio e podemos ter este reflexo. Por exemplo, se estou a trazer a imagen dos mosaicos da vila romana de Linojal, onde podemos tamén apreciar unha inversión dentro dunhas estructuras de vivienda
muito interessante, que en verdade é o reflexo de unha élite rural, unha élite emeritense que está a facer investimentos dentro de súas posesións rurais, ¿no? Pelo menos na parte residencial. Acá vemos problemas de estudo, mas é verdade que son problemas de estudo que, en comparación con o caso da actividade irrigada, non son problemas con un menor grau. Ok? Dito todo isto, ya con esta imagen do mundo urbano e rural romano para activitas Higadetanorum e a Augusta Emérita, o certo é que podemos afirmar que a partir do século III e finais do século III e a primeira metade do século IV podemos comenzar a perceber o inicio de mudanzas dentro do mundo rural e do mundo urbano lusitano, mas o problema destas mudanzas que podemos comenzar a perceber, como os dedos da mão, son mudanzas que non ten unha información ou unha documentación muito precisa ainda. Ou seja, non sabemos que há mudanzas, mas non podemos definir muito bem que mudanzas são, ok? Pero tanto, estas mudanzas que podemos perceber tanto nas paisagens urbanas como rurais corresponden a transformações que, evidentemente, están dentro dun marco geral hispano e imperial moito máis grande, mas que, quando queremos focalizar dentro da nosa área de estudo, pues temos estes problemas de identificación. Non é por falta, neste caso, non é por falta de traballo, sino no caso tamén porque o registro arqueológico e tamén o registro das fontes, no caso presenta unha complicación de interpretación importante. Si, agora, dentro destas mudanzas, e quero falar do caso de Emérita, tamén vou a fornecer unha imagen máis corta, porque eu gostaría, sobre todo, de centrar a miña atención no caso de Aquitania. En Mérida podemos perceber que as mudanzas comenzan pouco depois de que a cidade fose nomeada como capital da diócese hispaniana. Neste momento, finais do século... Wow. Fiquei en branco, desculpen. Ya non sei cando foi capital o meu povo foi capital da diócese hispaniana. A finais do século III, a capital foi nomeada capital da diócese hispaniana. É un importante centro administrativo que está a gerir administrativamente pois a provincia narbonense, tarraconense, cartaginense, Calaefia, Lusitania, Baética e Mauritania Tingitana. Isto levou tamén a un renacimento, entre aspas, da cidade que podemos perceber tanto no campo como a creación de grandes vilas monumentais durante este momento, vilas que son definidas sobre todo ou coñecidas, máis que definidas, sobre todo coñecidas pelas súas áreas residenciais, especialmente podemos falar sobre a vila de Pesquero, e tamén temos un renacimento da arquitectura doméstica dentro da cidade, que é un bon exemplo deste renacimento, desta creación de novas domus realmente ricas, grandes, que están a falar deste renacimento político e económico da cidade, que pode ser a Casa dos Mármores. Todo isto, junto a unha renovación da edilicia pública da cidade e con unhas mudanzas que podemos ligar a extensão tamén da figura jurídica do patrocinio. A todo isto nos está a levar de unha cidade romana moito ben organizada, con a súa retícula, con su centro de culto imperial, con su foro da colonia, con sus edificios de espectáculos, con as súas murallas, a súa ponte, está a levar ao inicio do camiño que está a levarnos a cidade cristá, a cidade da época, sobre todo da época visigótica. Neste mapa temos unha imagen de o que foi a cidade durante o século VI. Unha cidade moito definida pela importancia da Virgen Santa Eulalia, que a mártir que baixo a boca sao esta cidade. Tiñamos un conjunto episcopal, tiñamos igrexas dentro da cidade, como a igrexa de Santiago, a igrexa de San Andrés, e, sobre todo, o grande complexo religioso que estaba sempre por volta de Santa Eulalia de Mérida. Santa Eulalia de Mérida, que temos a planta da cidade,
ok? Disculpen, a planta da igreja é unha igreja que nace ao redor de unha pequena memoria onde están as cinzas de a mártir Eulalia, ok? E isto generou a creación dunha igreja, de un camposanto, de unha necrópole que pouco a pouco comenzou a convertirse en unha igreja extramuros e en un complexo religioso moito máis grande con dois conventos, con un hospital de peregrinos, un cenodoquio, ok? Porque temos tamén que dizer que o complexo religioso de Santa Eulalia de Mérida convirtióse tamén en un dos grandes centros de peregrinación durante a Alta Idade Media na Península Ibérica. Todas estas mudanzas dentro da cidade ten unha correspondencia con as mudanzas dentro do mundo rural. De fato, temos que interpretar a cidade como o corazón dun corpo que está formado por un mundo rural e un mundo urbano. Esta imagen que tiñamos dun mundo rural de época romana, e acá podemos tamén perceber como na época alto medieval, a partir do século IV até o século VIII, temos unha redução moito significativa do número de asentamentos coñecidos durante este período. Podemos ver son os pontos que están en vermello, si son unha comparativa visual, poden perceber como temos un número moito menor, poderíamos falar dunha concentración da poboación, unha reducción do número de asentamentos en función a unha nova distribución da terra, a creación de novas élites, a moitas persoas. Non quero definir nenhuma, porque posiblemente todo isto é o reflexo de unha multicausalidade que está a ocupar o territorio neste momento. O certo é, e neste punto se gustaría decir que non acredito que isto sella unha crisis, como estaba sempre a dizer Supertran, crisis was crisis, pois neste caso non temos unha crisis, o que temos un proceso de transformación que aínda temos que perceber en maior profundidade. Mas é certo que pasamos deste mundo das vilas, das grandes vilas, e acá temos unha imagen moito boa de Marini sobre como podemos imaginar estas vilas, sobre todo na área residencial, con un mosaico, onde temos aos grandes propietarios que están a convertir estas vilas en su centro de otium e su centro tamén de negotium, onde eles tamén están a participar dentro dos ciclos mitológicos clásicos, onde temos o Orfeo, o mito de Belerofonte, onde aparecen tamén pezas tan especiais como foi o Misorium de Teodosio, que fala tamén de unhas élites emeritenses que ten unha ligación directa con o poder imperial. Pois pasamos de isto a outro tema onde aparecen un mundo a partir do século V onde os mosaicos ya non son mosaicos, sino que son sitios onde son deixadas marcas de fogo e onde temos unha ocupación camponesa moito importante. Por lo tanto, un reemprego de espazos, na miña opinión, foi chamado squatter, é un termo, na miña opinión, totalmente incorrecto. Non podemos dizer que son ocupas, que tal vez posiblemente a traducción máis directa. Estas son comunidades camponesas que moito posiblemente, ou quase seguramente, ten ligación con as antigas élites, antigos propietarios, que continúan a ter a propiedade das persoas e das terras, e o que están a facer é a concentrar esta poboación en sitios que ya non ten unha funcionalidade definida, unha vez que o imperio e o que foi a idade do imperio está a desaparecer destas terras. Tamén é un sitio onde aparece outro factor que é chave en todo este período, que é o cristianismo. Acá temos o tillolo aceuxal, que é un tillolo datado na segunda metade do século III, onde temos este crismón. Este é a peza cristá máis antiga da Península Ibérica, onde temos este Interea Medum Eneas Ian clase Teneba. Temos este inicio dun verso da Eneida de Virgilio, con baixo este crismón, disculpen, onde temos ya, comenzamos a perceber esta dualidade entre o mundo pagano e cristão, que ao final va a terminar no mundo cristão. O certo é que estas mudanzas que comenzan a aparecer e comenzan a documentarse dentro do territorio, sobre todo, se olhamos para aquela parte do territorio onde temos máis información, que é o campo cristão, temos que dizer que, sobre todo, a partir do século VI e no século VII, aparecen basílicas, novas áreas funerarias, materiais descontextualizados, sobre todo, pois, pilastras, mensas de altar, etcétera, etcétera, que non ten contexto, mas tamén permítenos perceber
como foi a filtração desta nova religião dentro de um território tão grande como foi o território de Emerita. Podemos falar de casos como a igreja de Casa Herrera, muito perto de Mérida, a igreja de São Pedro de Mérida, a Cocosa, que é uma antiga, onde temos acá a antiga vila romana e esta parte, un antigo mausoleo que foi reempregado posteriormente como basílica con o seu batisterio, a basílica, a parte do ábside, con unhas estanzas exteriores aínda de funcionalidade desconhecida, mas en todo caso sempre ligada ás sociedades camponesas, onde podemos sempre establecer unha continuidade entre o mundo romano e o novo mundo cristão, que tamén está a definir unha nova realidade camponesa, moito vinculada á religión, mas tamén é verdade que no mundo romano as sociedades camponesas tamén tiñan unha vinculación moito forte con a religión, polo tanto, o único que está a mudar, neste caso, na miña opinión, é o Deo. Un campo cristão aínda máis desenvolvido já durante a última parte do período visigótico, entre os séculos 6 e 7, onde temos máis basílicas, temos máis áreas funerarias, temos máis materiais contextualizados, e tamén temos pois pequenas basílicas quase privadas, já non temos como pode ser a igreja de Ibarrando, onde foi documentado unha epígrafe que conmemora a consagración dunha igreja moito pequena por parte do obispo Orontio de Mérida, que é unha personaxe importante dentro da historia da cidade, mas tamén dentro da historia da igreja hispánica neste período, que está a facer a dedicación dunha pequena igreja dentro dos límites do territorio de Mérida. Todo isto está a levarnos a un século VIII, onde é un século desconhecido. Apenas temos dados, quase podemos contar con os dedos da mão, os dados que temos para coñecer este período a un nivel de arqueologia rural. Já non vou a falar de arqueologia urbana neste caso, porque a arqueologia de Mérida no século VIII tamén é problemática, mas tamén é unha realidade que un século VIII é un século onde temos esa mudanza ao longo de toda a centuria, onde está a morrer o antigo modelo xovo-visigótico, que é unha herenza do modelo romano, e está a nacer o mundo islámico, que non vou a falar dela, ya está fora da cronología, mas temos exemplos tamén híbridos, como foi Santa Lucía del Trampal, que para alguén é a última herenza do mundo visigótico, e para outro é o inicio do mundo mozárabe. Todo isto, e toda esta imagen que temos de Mérida, ten unha correspondencia con a imagen que podemos ter da Gitania. A Gitania é un nome moito tardío. A Gitania, o nome Gitania, sabemos que durante o período romano a aldeia histórica de Idaña Bella é coñecida como Civitas Igaetanorum, é coñecida tamén Igaedis, mas sabemos que non sabemos moito ben que está a acontecer entre o século V ou durante o século IV, onde apenas temos non temos epigrafía, non temos fontes sobre a cidade. O certo é que no século VI aparece no concilio de Lucus, aparece Adoricus Egestane Episcopus. Por lo tanto, Adoricus é obispo de Gitania, de esta cidade que ya non está a ocupar todo o meandro do río Ponso, sino que está a ocupar un tanto por cento máis pequeno, non sabemos cuánto, okay? Que está dentro de unha muralla que está feito con a espolia de edificios romanos que non coñecemos, okay? O certo é que dentro de este espazo, dentro de estas murallas, sabemos que temos os primeiros vestigios cristãos, van a remontar á segunda metade do século IV, o chamado Batisterio Norte, máis unha piscina, porque non temos o Batisterio, e tamén a primeira metade do século V, que foi sempre o Batisterio Sur, o chamado Batisterio Sur, que foi descoberto por Fernando de Almeida. O certo, e agora falarei disto, que nos falan de unha comunidade cristá. Que comunidade cristá? Porque o único que temos desta comunidade cristá son estos vestigios. Temos tamén a sede de Santa María, que ten interpretações pois diferentes, ¿no? Temos unha interpretación que falan de unha catedral do período xovo-visigótico, outros investigadores falan dunha mesquita catedral, e o menos falan de un edificio civil que é datado no século VIII e IX. Por último, temos o Paso do Bispo, que son restos de identificación problemática, por non de ser quase imposible, porque son restos excavados ya
por Fernando de Almeida, con un restauro ya en época de Fernando de Almeida, y ainda non temos planos de como foi o restauro, mas o certo que podemos percibir que todo que temos lá está totalmente restaurado en época a partir do século dos anos 60, 70 do século XX, por lo tanto, ten que haber algún sitio, un relatorio, mas ainda non encontramos. E, por último, unha muralla que podemos dizer con seguridade que é unha construción por-romana, mas ainda en estudo. Con esto quero dizer que nesta muralla por-romana, e acá estamos a falar de todos estos espolias de edificios romanos, posiblemente de unha edilicia monumental pública romana, ainda desconocida para nós, podemos perceber ou podemos tentar de facer unha hipótese de traballo sobre que edificios poden ser. O certo é que non temos dados que para falar con unha autoridade forte sobre iso. O único, mas o certo é que estos blocos de granito falan das desmontallas na cidade romana e un novo montalle a partir, posiblemente, ou quase con certeza, a partir do século IV. Tamén uns materiais de reemprego que están utilizados na sede de Santa María, unha sede de Santa María que é tudo e é nada, porque en todas estas hipótesis que falaba no anterior diapositivo, verdade, que non todas ten algún rasado, mas non todas ten rasado. Mas o certo é que é un edificio que extraño, é un edificio que aínda ten que ser estudado con o hándicap que é un edificio que ya foi excavado en súa totalidade. Por último, as novas excavações, as novas datações que temos para a piscina norte, e estou a escrever batisterio entre aspas, porque o que temos é a piscina e non temos o resto do edificio onde esta piscina está inserida, onde esteve inserida, por lo tanto, falar de batisterio é normal, falar de batisterio, mas en verdade non temos o batisterio, o mesmo está a acontecer con a piscina sur. Temos datações tanto cerámicas como o carbono 14 como termoluminiscencia que están a ser que é da segunda metade do século IV, por lo tanto estamos ante unha das piscinas bautismais máis antigas da Península Ibérica, feita tamén con materiais de reemprego, e tamén temos esta piscina con forma de cruz que históricamente sempre foi datada na segunda metade do século VI ou no século VI, no centro da centuria. O único certo que estes criterios van todos fora no momento que as novas excavações e as datações feitas con termoluminiscencia de carbono 14 permítennos afirmar, tanto no caso da piscina norte como da piscina sur, que no caso da piscina sur estamos a falar da primeira metade do século V. Por tanto, a construción feita, a construción historiográfica sobre a interpretación da sede de Santa María comeza a ter uns alicerces con certo movimento. Todo isto, se estamos a levar todo isto ten tamén que ver con a posición de Aquitania dentro dun contexto que é o século V, o inicio do século V, onde Aquitania ya comeza a ser, sobre todo a finais do primeiro cuarto do século V, e unha cidade sueva. E é unha cidade sueva importante, unha cidade sueva amurallada, unha cidade sueva que está en unha das vías de comunicación máis importantes do Reino Suevo, que é a que está unido Braca con Augusta Emérita, e, polo tanto, é unha cidade que tamén, no momento que está a conformarse un confiño suevo ao longo da chamada Vía da Plata e o Río Tello, ocúpase como a principal fortaleza ou a principal cidade do reino no canto sur oriental do reino, e, en verdade, dentro desta bella política e esta situación estratégica da cidade dentro do reino, parece que posiblemente o ayudaría, na miña opinión, a conformar a importancia de Aquitania durante este período. Agora, no momento que o reino suevo desaparece pela conquista visigótica, comenzan a ter problemas de definición. No momento que esta frontera política desaparece e temos que voltar as antigas fronteras e, sobre todo, a constitución das antigas dióceses, porque neste punto entra unha igreja visigoda forte con moito interese por manter a antiga divisão administrativa territorial romana. O certo é que no século VII encontramos que Aquitania, ya na cidade sueva, ya a cidade visigoda, comeza a ter problemas de definición de seu territorio durante esta centuria. Temos noticia destes problemas de definición no Concilio de Mérida no ano 666. Son os únicos problemas que
que teve Gitania? Posiblemente non, teña máis. O único que só coñecemos estos que son mencionados dentro del Concilio de Mérida. En este caso, los canos deste concilio falan deste problema que tiña Gitania con Salmántica por un costado, que non vou a por un costado de tempo, non vou a describir en profundidade, por un costado de unha propiedade de territorios que son de Gitania, pasan a Salmántica por un costado, porque Gitania ficou dentro do Reino Suevo. Depois, cando está a producirse a incorporación, pois a gente quer voltar aos antigos límites territoriais, pois temos estes problemas que ten que ser resolvidos e ao final chegan a un acordo dentro da legislación eclesiástica. Está moito mal descrito, moito mal definido, mas ya estou a comenzar a ficar sen tempo. Polo tanto, vou a continuar e ya, se queres, podo falar disto. O certo é que dentro da Lusitania visigótica, okay? E agora vou voltar a trazar os antigos limes da provincia romana, comenzamos a traballar no que foi a recusado dos antigos límites diocesanos da dióceses, como pode ser da Calabria, de Viseu, de Gitania, de Emérita, que podemos supor, pelo menos na miña opinión, no caso de Gitania ou Emérita, que están a manter os antigos límites romanos e moito posiblemente son aínda máis grandes. O problema é que non teño probas para demostrar que son máis grandes, mas no caso de Gitania falaré un bocadinho máis a continuación. Podemos temos unha macrogeografía que comeza a ter problemas de coñecimento e que aínda temos que aprofundar, que é cando falamos das configuracións internas da diócesis. No parroquial de Suevo permítenos comenzar a por puntos e comenzar a coñecer e a profundizar moito mellor no que foi a configuración de diócesis como de Lamego, Calabria, Viseu, onde podemos sempre situar estos puntos que están a corresponder con parroquias, ¿no? Como Subega, no Submontio, Rodomiro, Poleia, estaba sobre a antiga Quivitas Cobercón. Mas no caso de Gitania temos o problema que temos dúas parroquias que son Monequiprio e Franco, cuya local temos moitas posibilidades, temos moitas hipótesis, ya son moitas as teorías feitas en relación á localización de Monequipio e Franco, mesmo tamén sobre o porqué destes nomes, mas o certo é que aínda non temos nenhuma prova que permita facer unha localización certa. De facto, Franco é un sitio que foi mesmo localizado con o pobo de Tancos, que fica agora mesmo estou a ver pela janela e non hai nada que este a cheirar ao visigodo. En tanto, estes asentamentos que están dentro do territorio, evidentemente, voltamos a ter unha imagen con menos asentamentos para a época alto medieval, non temos máis coñecimento. Isto é novamente un problema historiográfico, mas tamén temos un proceso posiblemente de concentración da propiedade da tierra e tamén un proceso de concentración da poboación junto ao final da explotación aurífera dentro de os ríos como Ponsul, Cesareo, Cresa, etc. Estou a falar do final das explotacións auríferas con moita seguridade, mas o certo é que podemos perceber que están a continuar, mas non ya con o dominio ou a potencia que tiñan en época romana. E agora vou a falar disso tamén. Estes asentamentos do século IV, século VIII, ainda non podemos falar de unha tipología, tampouco estamos a falar de moitas realidades dentro do mesmo continente, que é o territorio. Podemos ter ainda a continuidade de poboación camponesa, por exemplo, na vila romana dos Barros, onde temos probas dunha ocupación non ligada ao área residencial como foi concebida, sino a un reemprego da ocupación deste espazo durante os séculos V e VI. Temos tamén a aparición de mosaicos, e este é o único deseño que temos, que é feito por Fernando de Almeida, un mosaico que apareceu perto de Castelo Branco, que algún investigador mesmo está a ligar con símbolos cristaos, que é o profesor Maciel, que tamén está a fornecer unha datación entre o século IV, finais do século IV, inicio do século V, mas mesmo sella que está ou non, verdade, pois esas noticias de a construción de elementos de ornamentación en sitios tipo vila que aínda non coñecemos,
Temos tamén sitios como o Vicus de Torredonas Morados, onde temos o reemprego de materiais romanos de asentamentos anteriores que son reempregados na construción de diferentes vivendas e espaços de produción que están a ser, que ten unha continuidade ao longo de todo o período alto medieval. Temos tamén o sitio de San Pedro de Capiña, onde algúns están a situar ou están a identificar unha igreja. Eu teño moitas dúbidas con esta igreja de San Pedro de Capiña, mas non deixa de ser interesante que temos construções que podemos sempre discutir ou voltar a rever sobre a súa interpretación funcional. Temos tamén outros sitios onde temos tamén pelo menos indicios, algunhas probas, algunas pegadas que poderían indicar a presenza de outras igrexas, outras basílicas rurais, como no exemplo de Mérida. Neste caso falo da Granja de São Pedro. Neste caso, unha ortofotogrametría feita con drones permitiu recoñecer acá a presenza de un asentamento arqueológico totalmente cortado por a actual estrada actual, mas aínda podemos definir a través desta restitución topográfica unha coisa que non temos na superficie, mas podemos perceber un sitio onde aparecen fragmentos de decoración escultórica exactamente igual que os fragmentos de decoración escultórica que encontrou Fernando de Almeida no interior da sede da Ñabella. Por lo tanto, poderíamos tentar de traballar con unha hipótese de traballo que falaría tamén dunha igreja na Granja de São Pedro. Tamén temos outro sitio en Valle da Loia, onde poderíamos ter tamén, ou non, unha igreja. Neste caso temos elementos tamén de reemprego, temos tamén unha cronología de materiais que levan para este período alto medieval, e mesmo tamén temos o coñecimento de que aparecen este tipo de pesas como este capitel, que non sei, en base a esta foto só asinaría que podría ser del século VII, del século IX, e que podría pertenecer á oficina meritense. Isto é máis unha sensación que non unha prova, ¿no? Porque as persoas que mostrei esta fotografía en verdade non poden afinar mesmo a cronología ou origen da pesa. O certo é que esta pesa está a aparecer justo acá, neste punto, un punto perto do bloco de granito reempregado. Temos tamén sitios como Tapada da Orden, que son similares ao Tapada da Guarita, que ya falei antes en Castelo de Vides. Temos unha sepultura excavada na rosa, e despois temos unha cuantidade de material en superficie moito importante que pues, está a informarnos de a presenza de unha construción, de un espazo de vivenda, un espazo de produción, non sabemos, non fixemos excavacións, mas o certo é que corresponde a unos padrones de asentamento, unos padrones de ocupación que poderían ser similares a aqueles que son documentados por a Sara Prata ou Caterina Tente ao sur e ao norte do territorio de Idaña. Temos tamén, e acá ya como tema da explotación orífera, falaría tamén sobre este territorio ten ou non ten máis continuidade de actividades auríferas. O certo é que na Lusitania visigótica, sobre todo ao norte do Teide, temos unha cuantidade de cecas increíble. Temos Eminio, Beseo, Lameco, Cariabria, Colella, Salmántica, que falan de unha continuidade, de unha cunagem que no caso de Idaña e Gitania é unha seca que funcionou durante 150 anos. Pouco despois da conquista visigótica da Reino Sogor comeza a funcionar o centro da cuñagem de Idaña, non só en Gitania, tamén na súa parroquia Monequipio, que aínda non sabemos onde está, que podería ter, é unha pregunta, non unha afirmación, unha relación con estas fontes, como pode ser Marciano Capela, Miano Marcelino, Jordanes, Boecio, São Isidoro, que falaban sempre de Aurifer Tagus. En verdade, esta imagen de Aurifer Tagus non deixa de ser unha figura retórica, metafórica, poética, mas tamén podería tamén fornecer máis realidade. Estos sitios que son estas explotacións auríferas de época romana poderían ter unha continuidade en época visigótica e por iso podemos ter estas cuñagem de oro. O certo é que tanto Gitania como toda esta parte da Serra da Estrela ao norte, que é, por exemplo, o río Alba, temos moitas que continúan, é certo que en unha escala moito menor
un grau moito menor que de época romana durante o período alto medieval. Além disso, temos tamén, dentro do territorio de Gitania, temos a documentación de tremises en sitios como Peña García ou Monsanto. Acá temos unha imagen de Monte Illa de Monsanto, un Monte Illa que está a ser, neste momento, estamos a analizar a través de drones con ortofotogrametría e reconstrucción 3D, e isto nos está a levar tamén de Gitania a Antanilla no século VIII. Tamén quero cesar a presentación de Gitania no século VIII, e que é un século cheio tamén, tamén, no caso de Gitania, cheio de problemas de coñecemento. Non temos un registro material que en relación ao proceso de conquista e asentamento da presencia islámica neste espacio, en Gitania e tampouco no interior da Lusitania, temos moitas dúbidas. Sabemos pelas fontes que é un asentamento berebere, onde temos, por exemplo, na marca inferior temos aos Naxa, aos Jawara, aos Micnasa. Sabemos da cura de Antanilla pelas fontes, unha cura de Antanilla onde Al-Razi describía unha cidade poderosa con un territorio como Monsanto, Arrase, posiblemente Arronches, Malván, Marbao, Alcántara, cheio de riqueza naturais. Neste momento, isto, en el caso de Monsanto, estuvo a procura a través desta ortofotometría de resto, ou pelo menos identificación de estructura e depois unha comprobación en campo. Ainda está a faltar a comprobación en campo. O único certo é, sabemos que o asentamento, sabemos que a partir do século VIII, século IX, estos bereberes e muladís que están dentro do territorio de Gitania son xente que está sempre a lutar contra o poder maya de Córdoba, e posiblemente es dentro de todas estas preguntas o que temos tamén é unha desarticulación do sistema urbano rural que foi configurado na época visigótica. Con todo isto, e ya só quero dar unha imagen final, quero decir que tanto nesta configuración da Alta Idade Media, con estas dos casos singulares como son a Gitania e Mérita, encontramos os mesmos problemas de investigación que son escasez de fontes escritas e epigráficas, unha má visibilidade de registro arqueológico con problemas de identificación. Isto non é un problema dos arqueólogos, é un problema de a escasez en moitas ocasións de os dados e que temos vacíos de conhecimento que temos que preencher e que estamos a preencher, por sorte, e que precisamos tamén de, por iso precisamos sempre de máis proxectos de investigación. O sea, temos proxectos de investigación, mas ainda son poucos, okay? E temos que, con estes proxectos de investigación, vamos a poder ultrapasar os dois problemas que temos cá. O único que podríamos dizer é unha pequena vista de ollo é que nas cidades, e isto ya son quase afirmações, temos unhas cidades que están a configurar unha paisaxe en cristal durante ao inicio do período e totalmente conformado ya pouco depois, ¿no? Sobre todo a partir do século V, século VI, con sedes episcopais con importantes programas de construción, tanto no caso de Gitania como no caso de Mérita, e en tanto, para o mundo rural, temos sobre todo a configuración no mundo alto medieval, unha continuidade dos padrões de asentamento de época romana, mas tamén coinciden os dois en ter un importante abandono, con unha que poderíamos falar de unha concentración de asentamentos, unha concentración da propiedade da terra, que son problemas que tamén estamos a resolver ou estamos a tentar de aprofundar. Temos tamén unhas estrategias de asentamento que están ligadas máis aos poderes locais, que non está a responder como pode ser no caso de Mérida, unha centralización que é deseñada, pero o poder central neste caso son os poderes locais que están a tomar o controlo, e tamén temos territorios que son sempre moito máis independentes dos centros urbanos. E con todo isto, ya estou dentro do tempo. Moito obrigado pola súa atención. Muito obrigado, Tomás. Bem, foi uma comunicação espantosa e com esse suporte visual é de uma riqueza única, é verdade. Obrigado. Está aberto o debate. Não sei que perguntas queiram fazer, comentários ao Tomás. Não é preciso fazer muitas perguntas. Eu posso começar as hostilidades então. Então abre lá. Ok. Não gosto nada de silêncio. Obviamente, são perguntas de quem não sabe nada do assunto, mas de qualquer das maneiras há duas coisas que eu gostava de perguntar. Uma delas é que acabaste por não falar muito e através do mapa havia-se ali que também uma localização não muito distante, parece-me, mais do lado agora da atual Espanha, da cidade de Cauria,
É Corium, sim. Percebeste se há algumas ligações também para esse lado, porque acabaste por não salientar nada, se por vezes, se de facto a proximidade geográfica pode ter alguma ligação. E a segunda é de saber que obviamente é muito arriscado e de facto não é muitas das vezes lícito fazer isso. Mas se depois, mais tarde, com informação posterior, que eu creio que depois, no século XII e no século XIII, depois com a implantação e depois a consolidação das dioceses, não é? Com a Reconquista, se de facto há informação sobre alguma coisa relativa ao passado. Se, por exemplo, depois com a implantação no século XII e mesmo no XIII, se calhar, não é? Se alguma dessa implantação foi buscar resquícios dessa implantação, obviamente, muito mais antiga. Por vezes acontece, não é? Claro que, obviamente, é muito arriscado fazer essas ligações com tantos séculos de distância, mas, por vezes, pode dar algumas pistas. Se, de facto, pensaste inquirir essa documentação, já muito mais relacionada já com os bispados e paróquias, desse período da Reconquista, para eventualmente retroprojetar algo daquilo que tu viste para a tua cronologia. Sì, obrigado pelas preguntas, pelas questões, Mario. Ao costado de Coria, Coria evidentemente é uma cidade que son frente a frente, ¿no? Y ten unha historia, en principio, que podemos perceber que é similar. ¿Cuál é o problema de Coria? Que si temos problemas de coñecimento en Iraña, despois das investigacións arqueológicas en Iraña, o problema é que en Coria non sabemos nada. Directamente nada. Ya o computador é amalizado de Coria. No, en Coria temos unha muralla que o eterno debate das murallas de Coria son de época visigótica, son de época tarformana, son imirais. E o certo é que todo o mundo fala, mas ninguén cava. E as poucas excavacións que há non son concluyentes, porque son sitios, por exemplo, se excavou na muralla ao pé da Catedral de Coria e justo todo aquilo foi limpo no século XVI. Pelo tanto, sí, podíamos perceber algúns alicerces romanos, mas alicerces romanos da muralla, de un muro de condensado de terra, iso ya son eternas dúbidas, non? O certo é que Coria ten inmensos problemas de coñecemento arqueológico, non un plano arqueológico para Coria. Coñecemos Coria máis a través da fonte que non a través do registro material e ese é o problema tamén de cando estamos a estudar cidades vivas, e estou a falar de Coria, de Mérida, de Lisboa, de Porto, son cidades onde ainda está a xente, non? Opa, dice, non, en Iraña Bella ainda a xente, sí, mas moito pouca. Por lo tanto, é sempre máis fácil facer unha investigación arqueológica, non? Sí, Coria ten moitas similitudes con Iraña. Há sitios de construção e edificios en Coria. De fato, cando moraba en Iraña Nova, Coria era un sitio frecuente onde estaba e podías perceber que eu vi o mesmo en Iraña. E estás en Coria e estás en Iraña, digo, o mesmo en Coria. E na Alcántara tamén, que tamén está no camiño. Mas qual é o problema? Que son sitios que, por desgracia, a política patrimonial o goberno da Xunta de Extremadura pois é exactamente igual que a política que ten o meu cabalerero, nenhuma. Pelo tanto, en Coria adoraría, mas non consigo establecer con seguranza, porque dentro do mundo da hipótese, eu gusto sempre traballar máis con dados máis certos. Na cuestión que falas das fontes do século XII, do século XIII, sí. Mira, por exemplo, o caso de São Pedro de Mérida, eu sei que mostrei moito rapidamente, porque quería ajustar tudo, era moita información e o tempo é curto, non? São Pedro de Mérida é unha igreja do século VI que é posiblemente abandonada no século VIII e que é refeita totalmente no século XII, no século XII e XIII. E é refeita no século XII e XIII, agora non estou a recordar o século certo, é porque aínda a memoria da paisaxe de unha igreja cristá en aquele punto aínda está viva. Ok? Pelo tanto, a xente que 5 séculos despois aínda consigue ser, ali temos o alicerce dunha igreja. E despois da conquista cristá están a refacer a igreja. Ok? De fato, na San Pedro de Mérida tens a
a igreja matriz, que a metade está sobre a antiga igreja visigótica. O mesmo podemos facer en Idaña, sí, já revisamos os diferentes documentos que temos en Idaña. Há unha coisa que ainda está sen revisar, que é todo o tema das encomendas templarias, ok? Temos coñecemento de moitos documentos da época templaria, mas aí gustaría ainda de facer unha revisão máis sistemática, mas tampouco há moito, que o certo é que non estamos a falar de 2000, estamos a falar de moito pouco, acho que nos chega a 20. Okay, por lo tanto, tampouco. Ya foi un traballo que comenzou Fernando de Almeida no seu momento e é verdade que non temos información. Eu acho que, de fato, por exemplo, cando depois da conquista de Afonso Henrique de toda esta área, hai un primeiro proxecto que é tentar de voltar a pôr a sé de Idaña en Idaña, porque a sé episcopal non foi perdida despois da conquista islámica. E de facto aparece un bispo de Idaña na consagración da Catedral de Santiago de Compostela. Mas aquilo non ten que funcionar. Eu acho que Idaña naquele momento é unha cidade, e unha coisa que já podemos perceber, e o Gabriel, que Venturini, que está a estudar, ya sabe moito ben, é unha cidade, posiblemente un núcleo que está en moita decadencia. De facto, e por iso tamén explicaría que a sede va para Guarda e non fica en Idaña, tamén está moito exposta, está na fronteira. Por exemplo, o expulsado do territorio de Idaña está moito fundamentada tamén no que foi dito por Afonso Henrique do territorio de Idaña nese momento, despois da conquista. Entón, temos información, sí, esta información escrita, o problema é cando non conseguimos encontrar unha correspondencia material en moitas ocasións. Entón, ali non temos moito, além de iso, o mundo islámico en Idaña é... O certo é que aquilo ficou como unha encomenda, que a poboación foi para Monsanto, foi para Idaña Nova, porque estamos a falar de unha configuración política e unha configuración administrativa e territorial absolutamente diferente. De facto, eu acho ya que Idaña tiña sentido durante a época romana, porque tamén a localización geográfica de Idaña naquele fondiño, aquele meandro no fundo de tudo, no que só consigues ver cando estás lá, no antes, ten sentido dentro deste mundo romano e a continuidade da tradición romana durante a época visigótica, mas ya despois, a partir do mundo islámico, están a configurarse algunos padrões do que pasaba de asentamento totalmente diferentes, onde unha cidade como Idaña ten problemas e definitivamente non, e así, ficou así. De facto, nós temos tamén esa decadencia ou esa perda de importancia tamén para nós é bom, porque agora podemos facer tudo o que estamos a facer porque ficou como unha aldeia histórica, non? Exato. No. Obrigado. Obrigado eu pela pergunta, Maria. Tomás, tinha... Sim. Está-me a ouvir? Tinha... Sim, João. Questão que eu gostava de lhe pôr, porque não tenho visto na literatura que tenho consultado nada que se refira à zona sul da Lusitânia, que faz parte que o país integra, Portugal integra. Fala-se... Estou a falar na altura digamos, do Reino de Toledo e da vinda do Virgílio. Havia revoltas, e já havia no reinado anterior, vamos dizer assim, no reinado de Ana Gil, existiram ali várias revoltas em Córdoba e em Sevilha, portanto na Bética, para digamos, contestar, se é que se pode dizer assim, digamos, alguma centralização que havia, especialmente nesta época. E houve, naturalmente, um controle, uma tentativa de controle da parte do Ana Gil e também depois do Virgílio sobre essa região. Inclusive, tenho visto referências à faixa entre Mérida e Lisboa, que também teria sido objeto de algum controle. A questão é, para o sul, na Lusitânia para o sul, eu não sei se tem abordado esta área no seu trabalho, bom, pelo menos havia Mirtilos, havia Pax Júlia, etc. A minha questão era,
peço desculpa aqui da volta que dei. A questão era, essa região, Portugal, fazia parte, que integrava a Lusitânia, não, tinha alguma importância em termos político-militares ou em termos económicos que justificasse uma revolta das pessoas que lá estavam ou uma adesão aos novos, aos visigodos, que formaram o Reino de Toledo, digamos, quando formaram o Reino de Toledo, havia ali algum foco de revolta e ninguém fala nisso e não, em Portugal não temos estudado e em Espanha não sei, portanto a minha pergunta era essa. Havia, de facto, ali alguma importância que justificasse, já não digo uma revolta do tipo da de Córdoba, mas pelo menos alguma contestação, ou pura e simplesmente quem lá estava nas vilas ou nas cidades convivia bem com o controle dos visigodos e, portanto, não levantavam problemas. Qual era a situação? Não sei se Sim. mas pronto, esta era a minha dúvida. Opa. Não se ouve falar em nada, a gente quando está ali depois da faixa entre Mérida e Lisboa, daí para baixo, acabou. É o silêncio completo. Eu como meritense, tenho que dizer que as minhas vinculações com o Alentejo são fortes, muito fortes, não? E com Évora, com Mértola, com Bella, são sítios que sempre gostei e sempre visitei, e sobretudo o mundo romano na Lusitania, o mundo romano al norte do Tejo não é nada em comparação com o mundo romano al sul do Tejo. Okay? Acá temos uma diferença absolutamente clave, não? Agora, sobre o papel político ou estratégico da Lusitania Sul neste período, é complicado. Temos, evidentemente, é a região mais romanizada, é a região com maior riqueza agrícola, com as melhores vilas, com igrejas ainda pouco conhecidas, mas há igrejas e temos, não sei se agora está a pensar, por exemplo, no Alto Alentejo, Torre de Palma. Si estou a pensar na parte de Algarve, estou a pensar en Milreu. Si estou a pensar en Bella, estou a pensar en Sacufate, que son sitios que sabemos que ten unha continuidade transformado tamén durante o período alto medieval. Non sabemos moito ben até onde, porque son sitios tamén con excavacións antigas e ainda temos que traballar moito na secuencia estratigráfica dese momento. O único certo é que son sitios ricos, son sitios importantes e posiblemente as élites desta región, da región sur da Lusitania, son xente que traballou sempre ben con o poder, sella romano, sella suevo ou sella visigodo. Eu non coñezo, e tampouco na historiografía española, non coñezo revoltas nesta región durante este período. É verdade que, por exemplo, o caso de Córdoba, que você falou, e moito ben dito, acabo que temos un problema de centralización, ou seja, e é un problema que acontece moito durante o período suevo-visigótico, ¿no? A luta entre as élites por ter un controlo do territorio macro, ¿no? En efecto, a Leovigildo, cando está a lutar contra as élites cordobesas, en verdade o que está a impor é o seu dominio sobre un área moito importante do seu reino, ¿no? E eu acho que o facto que temos unha certa paz, entre aspas, porque tampouco coñezo moito ben, no sur da Lusitania, non significa que sella un área secundaria. De facto, ten que ser un área importante porque todo o registro material, sobre todo da costa e a parte interior, fala de unha región importante, con riqueza, con asentamentos importantes, con cidades importantes. E posiblemente, neste caso, acho que as élites ben romanizadas son boas amigas do poder. Chámese Leovigildo ou chámese Valentiniano III. Agora, ao norte do Tejo. Ao norte do Tejo, en comparación con o sur do Tejo, nesta época, ese non fonder, son bárbaros en comparación. Esta gente non ten colonias romanas, non ten cidades romanas antigas, non ten estas grandes áreas agrícolas, ten ouro, e no momento que o ouro está a perderse, ya no que temos, non? Temos cidades que son falidas, como Civitas Covercorum, como Civitas Araborum, e Daña ten problemas a partir do século III, non temos epigrafía romana ni Daña a partir do século III.
Pelo tanto, acho que estamos a falar dun sitio secundario, un sitio con uns recursos máis limitados, e eu acho que todo isto está criasado de dióceses, todo está criasado de toda esta importancia da cuñaguen de tremises en todo este período, que están a aparecer tremises en estos sitios fortificados, como pode ser Monsanto, Peña García, no caso de Idaña, que aparecen en muchos máis sitios, tanto no Douro como no Tello tamén, todo ao norte da Serra da Estrela, e Caliabria, está a falar de élites que o poder está a tentar de meter no saco. Entón está a dar coisas. Que estas élites no caso están a presentar unha luta contra o poder central, seguro, e posiblemente o que estamos é a perceber as respostas. O que non estamos a perceber é o origen do problema. Por que temos esta resposta? Qual foi o problema? Non? Iso non quere decir que non temos resistencia no sul da Lusitania, mas tampouco temos moitos dados para avanzar en iso, non? Agora mesmo non lembro de fontes que falen deste período de problemas ou temos un registro material. Agora, isto, por exemplo, muda ya en época islámica, non? Por exemplo, en época amiral, o sul da Lusitania, unha Mértola ou sobre todo unha Évora, son sitios onde as élites locales están presentando batalla importante ao poder de Córdoba, non? Mas iso ya é outra historia, non quero, ya estou a vir máis além. Obrigado. Obrigado, mais alguém? André, queres falar? Estava só, desculpa. Obrigado, pessoal. Muito obrigado, Tomás, foi muito interessante. E apresentações dessas só confirmam a minha ideia de que, de facto, quem trabalha na Alta Idade Média tem muito a esperar, tem sobretudo a esperar hoje em dia dos arqueólogos, porque é aí que está a grande margem para novidades. Dito isto, vou fazer sempre as minhas provocações habituais aos arqueólogos, que eu acho que são, de alguma maneira, a maneira de irmos conversando. É evidente, foi bom tu teres abordado a questão de uma forma matizada, que todos estamos muito cansados das continuidades e rupturas como formas de ler este período, não é? Já sabemos que isso aconteceu, umas e outras, e a dificuldade é perceber como é que elas se encaixam umas nas outras. Isto foi muito mais complexo do que a narrativa tradicional da queda de Roma e tudo o que veio a seguir, já sabemos. A minha pergunta vai mais no sentido de refletir sobre a qualidade ou a quantidade e a qualidade dos dados arqueológicos. Isto é, o quadro que tu nos apresentas é um quadro de progressiva diminuição de dados. Se compararmos o período entre o século IV e VI com o período romano, tu dizes-nos que há menos dados. Há menos assentamentos, há menos lugares ocupados. Portanto, a sensação que nós ficamos é que há aqui uma restrição dos dados disponíveis. E depois diz-nos que o século VIII é quase um deserto. Sabemos ainda menos sobre o século VIII. Ora, a minha pergunta é, até que ponto é que isto resulta da realidade? Há, de facto, uma retração do habitat, há uma retração da população e, portanto, há menos vestígios para os arqueólogos encontrarem? Ou resulta, como também acontece na historiografia, da capacidade que os arqueólogos têm de ler ou não o registro material? Isto é, sabemos que a arqueologia romana tem muito mais tradição do que a arqueologia alta e medieval e, portanto, é normal que muitas vezes se tenham interpretado como romano coisas que não são, se calhar, necessariamente anteriores ao século V, e sabemos depois que do outro lado estão os arqueólogos do islâmico, os especialistas no Al-Andalus, que também são, digamos, uma tradição historiográfica muito consolidada, e portanto estes séculos V, VI, VII, VIII ficam aqui como uma espécie de parente pobre, e eu pergunto-me, e esta pergunta é retórica porque a minha resposta, não é resposta porque eu não sou arqueólogo, mas a sensação que eu tenho é que falta identificar muita coisa que está atribuída aos extremos e se calhar pode caber nestes séculos. Isto é a primeira questão. É, digamos, refletir, tal como os historiadores refletem sobre a qualidade dos documentos, os que são falsos, os que não devem ser estudados naquele período porque foram feitos mais tarde ou reescritos mais tarde, por aí fora, eu acho sempre que ainda falta aos arqueólogos pensar mais sobre a qualidade dos dados que muitas vezes tomam como adquiridos e que também eles, porque são materiais, não deixam de estar sujeitos à discussão, não é?
a interpretação não é assim tão evidente. A segunda questão é mais ampla e menos importante, é só para deixar anotado. A arqueologia reivindica e bem um discurso cada vez mais autónomo, isto é, que não tem a bengala necessariamente dos historiadores dos textos e da realidade que vem dos textos. Mas a verdade é que continua a ser muito importante falar das sucessivas mudanças de domínio. Os romanos, os suevos, os visigodos, os muçulmanos. Até que ponto, e esta é a minha pergunta, até que ponto é que esta sucessão de domínios que são políticos, nós estamos a falar aqui de história política, não é? De estruturas do topo, digamos assim, de cá de cima, Estado, com todas as aspas que a palavra implica neste período. Até que ponto é que esta realidade é assim tão importante quanto nós olhamos, como tu olhas, para o território, para as comunidades que estão lá em baixo? Até que ponto é que isto continua a ser um fator explicativo importante, ou devemos começar a pôr isto de lado e perceber, como tu me parece que deixaste entender em vários momentos, que há aqui muito mais continuidades, muito mais ligações, por exemplo, quando falavas na questão da reocupação das vilas, como isso não é necessariamente os ditos ocupas que vêm sem ligação nenhuma àquilo que acontecia para trás. Enfim, até que ponto é que não é preciso começar, da parte dos arqueólogos, a deixar de lado estas narrativas que são muitas das crónicas e da historiografia política tradicional, que os próprios historiadores já estão também a contestar, e a avançar para um discurso que é um bocado diferente, para explicações que são um bocado diferentes. Desculpa, alonguei-me demais. No. Ótimo. Sabes que, gostei das cuestiones porque son interesantes y da para falar en moito, ¿no? Pues, onde comenzar? Voy a comenzar por último, ok? Voy a comenzar con el tema que falas de estas sucesivas dominio, de estas narrativas. É certo que no momento que nós estamos a estudar tudo, temos que estudar tudo, não? Nesse sentido, não? Eu sempre falei de uma arqueologia que fosse chamado de o estudo das fontes históricas. De fato, nesta apresentação é um resumo. Por exemplo, quando eu estou a trabalhar, estudo sempre a epigrafia fundamental e as fontes históricas, seja que for. E tudo isso também em função dos dados. Isto non quere decir que estou a facer a miña interpretación en función do que eu teño na fonte. Estou sempre a tentar de conjugar tudo, non? E ligar o coñecemento de tudo. E eu sempre, porque estou a perceber a que lo así non só como unha ciencia auxiliar que só ten que ficar con o registro material. Ten que ser máis abrayente, non? Unha ciencia de ciencias. Pelo tanto, claro, en esa narrativa, en esa sucesión dos dominios, de facto, tentar, por exemplo, se eu estou a falar da Cuñalen, de Tremises, ou estou a aparecer o Tremis de Ouro no topo dunha montaña, un castro. E para que está a facer a casta Tremis, non? Entón, teño que comenzar a seguir o fío, non? Entón, porque un Tremis está ligado a unha tributación e está ligado porque a xente non está a levar unha moeda de ouro para comprar o pão. É unha cuestión máis extraña, non? Pelo tanto, ao final, está a levarme a cuestións de alta política ou a organización. O certo é que non podemos esquecer, non podemos condicionar tudo en función a estas narrativas tradicionais do imperio, a queda do imperio, a decadenza e o imperador e o rei, o villido. Non, eu acho que iso ya pasou, non? De facto, cando falo esta joven tradición, non estou a falar de esas temas tan tradicionais, non? De los grandes dominios, mas é verdade que non podemos esquecer, na miña opinión, ou seja, non posso esquecer que na área de Gitania conformouse un confinio entre dois reinos e que posiblemente a sucesao ou os problemas que derivou a conformación daquele do confinio e a das montañas daquele confinio afectou a geografía e a administración territorial da cidade que estou a estudar. Por lo tanto, cando está a aparecer no concilio de Mérida que há un problema entre Salmántica e Gitania, é porque ten que haber algo ali, non? Ten que encontrar o porqué. Posso estar equivocado tamén en todo isto, non? O certo é que eu acho que temos que entrar até onde podemos entrar. Evidentemente, o Villindo non pisou Gitania. Por lo tanto, non posso comenzar a falar ali de Villindo e Gitania, Confinio, e tampouco
non posso apañar unha moeda do rei Rodrigo e decir que Rodrigo nasceu en Idaña, como algúns están a dizer, porque a única cuñada de Rodrigo está en Idaña. Opa, a serio, moito mal. Por lo tanto, eu teño unha moeda de Juan Carlos I, rei de España, en Barquiña, por lo tanto, Juan Carlos I, rei de España, é de Barquiña, para os arqueólogos de futuro. Entón, temos que fugir... Desculpa, a gente sabe que ele é dos Emirados Árabes Unidos. Totalmente de acordo, totalmente de acordo. Por lo tanto, temos que fugir de tudo iso, ¿no? E iso tamén é o fío que me leva, ¿no?, a tema da cualidade dos dados. Claro, que dentro dos mapas que está mostrando tamén é un bocadinho de batota. Por qué? Porque os pontos que están lá ya ten unha fitraña. O sea, eu estou a recoller e estou a mostrar aqueles pontos que usei positivamente, que ten elementos, dicas, pistas, materiais que poden indicar unha cronología altomedieval. En moitas ocasións con unha continuidade do mundo romano, ou quase sempre. Okay? Claro, temos menos dados porque é un problema historiográfico da bella historiografía. A bella historiografía que podemos dizer, isto de ser que no anos 80 do século XX comenzou a mudar, mas non morreu. O sea, por que non teño, no caso da villa del pesquero, non teño o forno, ou non teño os fogos dos camponeses? Porque os arqueólogos que excavaron aquilo, en aquela época, estamos a falar dos anos 40, 50, o único interese que tiñan era o mosaico. Por lo tanto, o que está arriba va fora. Iso ya mudou. E a transformación da arqueoloxía nesa liña é unha transformación moito llove. Entón, é lícito, e tens toda a razón, temos sempre que preguntar cual é a cualidade dos dados. Igual que un investigador está a confrontar, por exemplo, sempre lembrome da Itasao de Bamba, ¿no? A Itasao de Bamba está a dizer, a Itasao de Bamba, opa, e chegou Vázquez de Parga e dice, opa, isto é treta, isto non ten sentido, mas moita xente utilizou sempre. E de tanto, temos sempre que preguntar e temos sempre que facer unha cuestión sobre a cualidade dos dados e, efectivamente, por iso temos o sistema tatigráfico que permite, ¿no?, o carbono 14, a termoluminiscencia, e tudo, ¿no? Con todo iso, ya podemos comenzar a construir. Por exemplo, no caso das piscinas de Idaña, eu acho que é un exemplo para responder a tua cuestión que pode ser interesante. As piscinas de Idaña, a piscina sur, escavo Fernando Almeida viu un exemplo en Éfeso, estableceu o paralelo. Isto é do século VI. E todo o mundo aceptou aquilo como unha verdade absoluta. Que iso acontece en toda a historia e en toda a arqueoloxía e en moitas ciencias. Como unha persoa adicto, o principio a autoridade establece que. E temos construções historiográficas sobre a interpretación de unha piscina que están a abrañer a toda unha cidade. Claro, non chegamos ya. Entón, agora chega o bien. Porque todo isto chega bien e dice, no, aguarda, vamos a apañar os dados, vamos a analizar ben os dados, vamos a realizar novas probas de carbono, vamos a analizar, vamos a ollar moito ben para o material cerámico, vamos a analizar moito ben o material estratigráfico e entón, agora, junto con ya está feito por parte da Universidade de Coimbra, da Universidade de Santiago, agora entra o ollar e dice, aguarda, isto que temos cá está a levar a unha cronología diferente, por lo cual temos que voltar a pensar tudo, porque o que está dito hasta agora está dito en función de unha coisa que tiña unha cualidade, entre aspas, porque era máis unha opinión persoal que non unha opinión en función de a ciencia arqueológica. Por lo tanto, agora que temos iso, temos que comenzar a facer novas preguntas e voltar a comenzar a construir a historia de unha cidade que anteonten estaba a ser contada de unha maneira moito diferente. Isto demora moito tempo, está claro. O estudo do territorio, e territorios tan inmensos como estou a plantear, demora ainda moito máis tempo. Todos esos mapas que están lá levan unha filtralle de decir, opa, estou a establecer entre século I e século IV porque tens que mergullar dentro dos relatorios, tens que mergullar nos museos, tens que ver os materiais, e os materiais que há 20 anos eran segunda metade do século V e agora non ultrapasan o século IV. Por qué? Porque ya temos mellores dados e temos unha mellor cualidade de dados. Todo iso demora un tempo. Pensa que a arqueoloxía como tal, podemos ter estos debates
en Italia o podemos ter estos debates na França? Non, porque eles já fixeron iso há 30 anos, 40 anos. Nós estamos a comenzar a facer iso en atraso, porque en España ya comenzou, por exemplo, que eu falaba desta luta entre a arqueoloxía, arquitectura mozárabe e visigótica. Opa, iso é unha conversa que en España ten 30 anos, en Portugal aínda non temos. Por que non vamos a temos os traballos de Paulo Almeida, temos os traballos de Manel, de Real, que son moito interesantes, mas aínda limitados. Ou seja, temos traballos. Son bons, sí son bons, mas aínda son poucos. Por lo tanto, estamos o comboio está a apañar velocidade, pouco a pouco. Isto non quere decir que é malo, ni quere decir que estamos no final de ninguna cola, nada. Isto debe ser que anteonte tiñamos unhas preocupacións para responder algunhas preguntas e agora temos que continuar a responder esas preguntas e temos tamén que facer preguntas novas, ¿no? Por exemplo, a conquista de 700 ou a 711. Coñece ben a historiografía española. Ten un impacto alucinante. E agora, con aquilo de a conmemoración de a conquista, tal, libros, programas, televisión, etc. E iso, por exemplo, como residente en Portugal non percibí, mas cando estaba a pasar a fronteira percibía. Digo, para que a gente está a falar de iso e ali non están... Cuando estou a chegar a Portugal non falamos diso. Por qué? Porque falamos tamén de outros temas, ¿no? Por exemplo, tudo que son as sociedades camponesas e os dados das sociedades camponesas, para iso é super interesante, porque estamos a falar de gente que estaba totalmente esquecida. E esas son conversas que aparecen en outro sitio. Esquecida para os arqueólogos, ok, porque as sociedades camponesas na fonte temos. Ok, agora, temos sempre que afectar a unha imagen que tiñamos deles, que temos que sempre que facer unha filtralla, ¿no? Porque son moitos casos, sobre todo, ya falando da época medieval, pues non coñezo ningún campesino, ningún camponés que está a escrever no século VIII sobre ele, ¿no? Está a falar un alcuíno ou un tipo, ¿no? Pero agora podemos decir, opa, temos estas fontes, agora temos estos dados, agora temos estas excavações, agora temos unha boa arqueometría, agora estamos a aplicar la caída, agora estamos a aplicar carbono, agora estamos a aplicar moitas cousas. Por lo tanto, estamos a exprimir moito máis os dados, estamos a ter un mellor coñecemento dos dados e ainda temos que facer moitos máis. Tampouco, non somos tampouco moitos arqueólogos no mundo, hai moitas preguntas que facer, non? O único certo, en relación ao todo o tema da narrativa, da sucesao dos dominios, da cualidade dos dados e tudo iso, eu sempre sou unha persoa e sou un investigador que sempre acreditou que tudo iso non ten que ser feito só pelos arqueólogos, que tamén considero que sou historiador, unha parte da arqueoloxía, mas tamén por aqueles especialistas en fontes. E temos que estar os especialistas en materiais e os especialistas en fontes temos que facer a renovación, porque moitas das preguntas tú tamén tens dentro do mundo, moitas das preguntas que posso facer tamén tens, ¿no? dentro da historia, ¿no? Dentro da análise das fontes, ¿no? Por lo cual, temos sempre que procurar, ¿no? Porque non o mesmo o análise de fontes do século XVIII, ¿no? Que agora tamén a crítica histórica é moito importante e asinalei iso, ¿no? Temos máis excavações, temos sistema estratigráfico, temos unha maior integración da comunidade ibérica dentro da comunidade europea e temos novos análises de fontes históricas, importantísimo. Por exemplo, para a época altomedieval, todo o traballo feito, por exemplo, con, como se llama este señor de Braga, Irafio, por exemplo, todo o traballo feito nos últimos 40 anos sobre o parroquial ese suevo con Pierre David, tudo aquilo, esos son traballos tamén de crítica histórica e tamén temos que asimilar, usar con crítica e da mão tamén de especialistas en fontes, porque a fin de contas, no fondo, tudo é historia, ¿no? Mas os próximos anos as coisas há conjunturas, não é? E os próximos anos eu não tenho dúvida nenhuma que são dos arqueólogos e devem ser dos arqueólogos, porque é daí que vem a grande novidade. Não significa que não vá, certamente haverá trabalho importante do lado dos historiadores dos textos e há novidades, há coisas a rever e há trabalhos a avançar, mas o grande potencial está do lado dos arqueólogos e é importante que isso seja, como é que se diz? Mas é um caminho, sim, pero um caminho que
Claro, pero lembra, é un camiño que a arqueoloxía non pode facer sosiña. Non, claro que non. Non, precisamos, ou seja, é verdade que temos a arqueoloxía, pois, por desgracia, Sao Isidoro ya non publica a tempo, non? Que ao menos non publica a tempo, mas aínda, por exemplo, outro día estive a ver un documentario super interesante sobre como utilizaban o algoritmo e o Big Data para analizar na Universidade de Bristol textos antigos. Opa, iso para mí pareció isto ten que ser increíble, ¿no? E son coisas que tamén podemos aplicar na teledetección de sitios arqueológicos e análisis de territorio, etc. Pero a arqueoloxía non pode recorrer o camiño de historia sosiña, tampouco a epigrafía, tampouco a numismática, tampouco o estudo da fonte histórica. Ao final, todas estas ciencias auxiliares ten sempre o mesmo objetivo, ¿no? E temos que, como temos sempre falta de dados, non podemos deixar ningún de lado. O sea, temos sempre que apañar tudo o que temos e máis. Sem dúvida, mas a falta de dados é sobretudo, de facto, textual. Nas últimas décadas apareceram na Península Ibérica meia dúzia de documentos visigóticos descobridos. Mas nesse mesmo período, o número de escavações e de sítios com informação sobre esse período é exponencial. Portanto, é aí que eu quero chegar. Os textos têm uma capacidade limitada de trazer dados novos. Trarão alguns ainda, mas poucos. A arqueologia não. A arqueologia, com o instrumental que hoje tem à sua disposição e a ligação a todas as ciências e às genéticas e por aí fora, tem um potencial enorme. Isso é que é, de facto, isso é que vai ser a história das próximas décadas. Estou de acordo, salvo a nossa visão da Alta Idade Média. Sí, salvo que os dados novos que son fornecidos pelos textos temos que integrar e além disso, acho que tamén toda a documentación material nova e antiga que está nos museos que ainda ten que ser analizada, porque hai moita documentación que está nos museos que ainda non hallamos, ten que ser, ou acho que temos que tamén voltar a facer novas lecturas e relecturas de coisas já enfunsadas. Claro, esse tempo atribuído ao período romano, eu acho que vai ser repensado muito. Por exemplo, claro, e sempre a coisa, ¿no? Por exemplo, non sei, por exemplo, apaña, ¿no? Todos estes novos dados que estamos a llerar a arqueoloxía, apañar outra vez, eu teño acá ao mao a San Isidoro. É o único libro que sempre levo na miña mudanza. É un bocadinho extraño, mas San Isidoro ten tudo. Pero tanto, por que non podemos voltar a unha coisa que estou a ler de San Isidoro? Son relecturas. Con San Isidoro, por exemplo, tudo o que significou a relectura da vida dos Santos Padres de Mérida en función da arqueoloxía en Mérida, aquilo foi tudo. Dice, non, este é un texto hagiográfico que non ten verdade nenhuma. E de repente comenzas a facer escavações e edificios e coisas que están dentro da vida dos Santos Padres de Mérida, un texto hagiográfico que non ten importancia nenhuma, comienza a ter unha materialidade. De repente tens que dizer, vou a parar, teño que trazer acá un historiador e dicir, eu teño acá estas estructuras e eu sospeito, por exemplo, o Xenodoquium. Cando foi a escavação do Xenodoquium, ese hospital de peregrino, dice, tú estás a chegar a aquelas estructuras e dices, isto que é? Porque eu, sí, teño acá unha estructura, teño unha pequena basílica, teño acá unas estanzas, mesmo parece un hospital de época visigótica, e aparece un historiador e dice, claro, o Xenodoquium do obispo Masona, que está perto de Santularia de Mérida, que está ali, por lo tanto, ya tens. Por iso, eu, por exemplo, en Mérida, e traballando tudo que é a Alta Idade Media, tanto la Alta Idade Media é unha cidade con tantas fontes históricas, un arqueólogo non pode nunca esquecer as fontes históricas, porque de facto as fontes históricas que ten unha materialidade, e por iso a arqueoloxía ten que recorrer o seu camiño, mas ten que ser un camiño que ten que ser tamén con o resto das ciencias auxiliares de historia, porque senón ao final estamos a cometer os erros do pasado, que ao final a arqueoloxía romana é como a arqueoloxía romana do século XVI, que era só ollar para a escultura e os templos. E iso non pode ser, non podemos voltar a iso. Temos que sempre todas con da mão, acho eu, na minha opinión. Bom,
se não houver mais comentários, ficamos por aqui, que isso já vai avançar. Muito obrigado por tudo. Olha, Paulo. Tomás, obrigado nós pela excelente comunicação que fizeste e com esse suporte visual. E era o que o André estava a dizer, é um período que pronto, não é fácil e nós normalmente não vamos tão longe, por isso é sempre um tipo de situação. Paulo, mais no futuro. Temos aqui um pedido para comentar, acho que é do Carlos Boavida. Eu queria só acrescentar uma pequena informação em relação à pergunta e ao comentário do André Marques. Eu peço desculpa, a minha câmara não está a funcionar, não consigo perceber qual é que é o problema. Além da questão da reavaliação do espólio, porque muito dele pode eventualmente estar mal classificado e muitos estudos recentes têm demonstrado isso, há também o problema de que há muitas áreas em que efetivamente há o vazio, não há trabalhos arqueológicos. É uma coisa que é muito assustadora, e eu vi isso quando fiz a minha tese há 10 anos sobre o território de Castelo Branco, é olharmos para o mapa de Portugal com os sítios arqueológicos e a beira é um vazio. Há uma mancha vazia, não há informação, não há escavações no terreno. E as poucas escavações que há estão fechadas num depósito e não são estudadas. Quase todos os castelos e grandes sítios de povoamento da beira interior foram escavados nos anos 70, 80, alguns até antes, mas estão fechados num depósito. Nunca foram estudados. E isso depois, obviamente, que é uma falha para quem quer interpretar e estudar o território, tem buracos, não consegue juntar as peças deste puzzle. É só isso. Obrigado. E tens razão, Carlos. Isto, o único que posso dizer é que temos que ser optimistas e un paso, outro paso, e en tanto temos estudos, precisamos máis, temos estudos muito bons feitos, que son poucos, estou de acordo contigo, que ainda temos que escavar. Muito pouca coisa. Pero a qualidade, acredita que eu, por exemplo, acredito que não ponho em causa a qualidade. Temos qualidade e então eu acho que o futuro é bom e que temos que continuar a trabalhar e que as coisas têm que chegar e que não, e que é muito, mas e há outra coisa que também é importante, não é exclusiva da Beira, como é óbvio, mas há muito trabalho que é feito a nível académico nas universidades, trabalhos de investigação, teses de mestrado e doutoramento, que nunca chegam a ser publicadas e acabam por não chegar ao público, nem chegar muitas vezes aos outros investigadores. Também uma questão para... Existem, muitos não vão à procura delas nos repositórios e perdem-se. Deixem-me só dizer uma coisa, eu acho que ainda mais grave, isso é verdade, tem toda a razão, mas ainda mais grave do que isso é a quantidade de informação da arqueologia comercial que nunca depois chega a ser aproveitada. E as câmaras deviam ter aí um papel, as câmaras e as instituições públicas em geral, já que pagam muitas vezes essas escavações, ou alguém que as paga, deviam de facto aproveitar a informação que elas geram. As câmaras não querem. Pois, eu não sei explicar, não conheço bem. Pelo menos algumas não querem claramente. Não faz sentido haver uma cidade, um centro histórico como o de Castelo Branco, que foi esventrado por tudo quanto é sítio e não se sabe nada. É isso, exato. Não se sabe nada. Mas tenho que dizer uma coisa, Carlos, que a situação em Portugal é complicada como em todo sítio. Mas, en comparação, para ser un bocadinho máis optimista, teño que decir que se vamos a facer unha comparação con a situación en España, a situación en Portugal é un paraíso. Acredita que teño experiencia dos dos países. Então, há moitas coisas por facer, totalmente de acordo contigo, e acho que o futuro ten que ser, temos que facer coisas e que temos que ser un bocadinho optimistas con iso, porque ao final os problemas têm sempre uma solução e é questão de passo a passo e pouco a pouco, não? E vontade. É vontade. Obrigado. Obrigado. Ok. Para a semana temos novamente o SEM, será o Daniel Vibelli, com uma comunicação sobre as relações entre Portugal e Veneza no século XV. É na outra ponta do espectro tecnológico. Muito obrigado, Tomás, e muito obrigado. Obrigado. Pues então, boa semana a todos e obrigado sempre. Tchau. Tchau, obrigado.